O Entroido tamén chegará por todo o alto a Noia, do París-Dakar, os desfiles, bingo, festa infantil e incluso 7.600 euros en premios nun gran desfile final. O Concello de Noia xa ten todo preparado para celebrar o Entroido cunha ampla programación dirixida a todos os públicos, que arrincará o vindeiro venres 13 coa recuperación dunha das citas máis lembradas da vila. A primeira xornada estará marcada pola recreación do antigo París-Dakar, un evento moi popular en Noia que se recupera a modo de homenaxe a unha tradición moi vencellada ao Entroido local. Empezará o venres xa o venres 13 cunha, digamos, unha recreación do que era o antigo París-Dakar, que era un evento moi reconocido en Noia, onde participaba xente da localidade, e queremos recuperalo de alguma maneira, ou polo menos facer unha homenaxe a esa tradición. O sábado dedicarán ao ocio no centro da vila, cunha tarde familiar acompañado de música. E pola noite darase lugar a unha festa que busca revivir a Noia dos anos 90 e principios dos 2000, recuperando desta maneira o ambiente do ocio nocturno daquela época. Pretendemos recuperar a Noia dos 90, finais dos 80, incluso 2000, que era unha Noia onde a xente salía, o pasaba ben e había ocio nocturno, non? Que se foi perdendo logo dos últimos anos. Vamos a recuperar as sensacións, non? De discotecas como a Prismas, como a Mandingo, como a Cuscús, como a Zona Sur e outro tipo de pubs tamén, que como a S20, que tiñan moitísima xente, e vamos a intentar que a xente volva a esa época. Por tanto, pedimos que a xente de Noia participe activamente ca indumentaria propia desa época, non? Xa no domingo, a zona da Alameda acollirá un bingo musical especial e animado, conducido pola animadora Patricia Galván. O luns será a quenda dos máis pequenos, con festa infantil, hinchables e un desfilo dos máis cativos. O Entroido continuará o mércores co tradicional enterro da sardiña, acompañado de chocolatada popular, e culminará co gran desfile de Entroido, que este ano contará cun concurso dotado con 7.600 euros en premios. Que o mércores xa será o tradicional enterro da sardiña, aquí na Alameda, con chocolatada e demais, para recrear ese enterro da sardiña xa tradicional en Noia. E por último o desfile, que o ano pasado se chamaba París-Dakar, este ano vamos a chamar simplemente desfile, porque en realidad é un desfile, non recrea o París-Dakar tradicional de Noia. Aí nese desfile hai, que é un concurso, hai 7.600 euros en premios, que están as bases colocadas na web do Concello de Noia. Para garantir o desenvolvemento das actividades, o Concello instalará unha carpa na Alameda, aínda que algunhas citas, como os desfiles e as comparsas, estarán pendentes das condicións meteorolóxicas.